A Rede de Información e Apoio Xuvenil da Xunta, os correspondentes 3.0, creceu este curso un 14% nos centros de ensino galegos, o que supón que xa preto de 600 estudantes dedican parte do seu tempo a divulgar entre a xente da súa idade iniciativas e programas do seu interese. Así o destacou a directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cecilia Vázquez, que participou nunha xuntanza co grupo de 18 alumnos e alumnas do Instituto Terra de Trasancos que participan neste programa de correspondentes xuvenís 3.0. Que é moi importante para toda a mocidade que é beneficiaria desa información e, por suposto, para os correspondentes xuvenís en concreto. Por que? Pois polo que decían. Pois porque o tímido fala, porque o que falaba mellora a súa forma de comunicarse, porque son capaces de traballar en equipo, porque se distribúen as tareas, etc. etc. Son 86 os centros de ensino de toda Galicia que participan nesta iniciativa na que os estudantes destinan parte do seu tempo a divulgar entre a xente nova programas e actuacións do seu interese, como actividades de ocio, culturais, de voluntariado, formativas ou bolsas de axudas, entre outras. Os correspondentes actúan de mediadores, o que redunda nunha mellor acollida das iniciativas impulsadas polo Departamento Autonómico de Xuventude por parte dos compañeiros o sentirse máis identificados ca temática. Pois aportalles moitísima, sobre todo, responsabilidades, síntense moi responsables, síntense importantes, seguros, moito máis seguros, axúdalles a perder os medos, a vergoña. A verdade é que síntense moi ben, síntense queridos e admirados polos demais e respectados por toda a información que transmiten. A Administración Autonómica recoñece oficialmente esta actividade de voluntariado ca expedición dun certificado aos participantes. No IES Terra de Trasancos, ademais do estudantado, colaboran 5 profesores aos que a directora xeral tamén agradeceu a súa labor. Pois nosotras o que hacemos é recopilar información que nos mandan da Xunta, poñela nunha cartulina e logo poñela no tabuleiro de abaixo. Entre as iniciativas postas en marcha, destaca a apertura dun blog. Yo, junto a un compañero, estoy encargado del blog, difundo las noticias que me mandan los profesores y me llega de Xuventude, hago los posts en el blog y cosas así.